Na cidade da Coruña todo o mundo máis ou menos estaba sobre aviso, había unha alerta, o que pasa é que non había preparativos por parte das autoridades a hora de, por exemplo, algo tan importante como repartir armas. Entón, a derrota, digamos, estaba cantada, en que por algún tempo, cando chegaron mineiros á zona de Lousame, pois se puido casi recuperar parte da cidade da Coruña para a República. O que pasa é que tamén a dinamita esgotouse e cando se esgotou a dinamita dos mineiros, todo o mundo xa saiu en desandada. Eu creo que non estiveron á altura, porque eles tienen constancia de que había preparativos dun golpe militar e eles deberon pensar que era como a Sanjurjada ou unha cousa así moito máis localizada e moito máis sinxela de combater. E ao cabo non era así. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.